Pecharía esta villa se pode, canto menos baixe, menos terei que subir, e despois tentarei empezar a bombear dos sitios máis fáciles. E ao final porei unha bomba moi grande aquí para intentar movilizar eso. Esa bomba significa lei de movilización de terras, lei na cual esas terras pasen a disposición pública e poden ser entregadas aos propietarios, porque temos que romper a baralla. Temos que romper ese momento no cual hai terras sin propietarios que non saben onde ten a terra. Eso non se pode facer con moita enerxía. Eso significa, vamos a decir así, mover os barcos. Ir ali e que alguén tome conta de algo que non é seu, pero que necesitamos que sexa para que o movilice. Pois nos atopamos aquí. Calquer uso, aproveitamento, iniciativa ou o que sexa, que permita volver un escalón para atrás é necesario, é imprescindible. Hai que atopalas todas. Cando miramos ao monte, eu ás veces estou cando miro na miña clase, porque teño un grupo que está na lista pero nunca apareceu. Ás veces aparece no exame, en a segunda convocatoria, xente que aparece aí, que non sei ni quen son. E que teóricamente dotamos de recursos a universidade para atendelos, pero non consta. Temos un grupo que sería o común. A nota media dese grupo é un 5.0, temos un 4, temos un 3, temos así unha serie de xente ali andando. Despois teño outros que suspenden. Non este ben. Me suspenden ben. Non é. Suspenden ben. E temos despois xente moi brillante. Estes son o exemplo. Estes son o traballo. Estes son a reforma. Eu teño que conseguir que os que non acaban os coñecementos o fagan. E mellor teño que plantearme como estou eu impartindo esos coñecementos. E mellor teño que ver se eles teñen alguna limitación para facer. Estou buscando un aproveitamento mellorado, non digo que sea alternativo, o que están facendo agora, pero mellor, o mesmo outro, pois terei algúns que lideran, terei outros que non o ven, que hai que buscar ver cal é o factor polo cual non o ven e se pode resolver, o mellor que lle estou propoñendo non ten moito sentido no seu caso, eu teño que facer esa doble crítica, e teño un montón de xente que deberían tomar este exemplo precisamente para que esa nota media 5.0 pues realmente se manteña, o sea, 5.5 e a maior parte deles está pronta. E os que non están, buscar a solución a eso. Eso é unha disfunción. Non podería quedar alguén fora da clase que quixeren ir a clase cando teño asentos vacíos de xente que non ven. Non pode haber xente que quere xestionar territorio cando hai territorios que non saben ni de quen son. E, por tanto, esta é a parte máis dura que é a reforma. Pero tío está matriculado, eu non podo meter outro. Bueno, tenemos que replantexarnos, pero temos que detectar que é unha disfunción. No monte nos vai pasar o mismo. Os propietarios son así, sin unha distribución normal ou non, pero desta forma, e todo o noso traballo é coller os que están atrás e movelos para diante. Coller os que xa aproban e melloralos, darles unha expectativa de ser mellor, porque mellor algún fai sin esforzo, e todos estes darles a maior posibilidade posible de traballar. Os últimos, pois temos a corrección. Se faz o que non debes, ou non o faz ben, podo castigarte. Pero moitas veces hai que dar outras opcións, e mesmo incluso compensar. Que é o que che pasa a ti? Podo compensar outro esforzo que estás a facer? Bueno, pois igual non vai ocorrer co monte. A xente que xa máis ou menos fai as cousas, que necesitamos a extensión, e contarles como mellorar, estar con ele, a resolver as súas dúbidas, que se sintan con capacidade de mellorar. E os que están facendo ben é un incentivo. Se ti xa me sacas un noveno examen, ti necesitas máis, eu teño que ser capaz de dar máis publicacións, involucrarte nun proxecto de investigación, ti necesitas máis. Pois teño que darche un incentivo, porque vas tirar os demais. Despois vamos ter que investigar. Imos ter que mover a curva hacia ese sentido. Que estamos facendo agora? As nosas políticas tentan cortar aquí, dicir, estes os castigos, estes non lle pago nada. Ese é un erro.
Este é o noso traballo. Non traballamos con medios discretos, traballamos con medios continuos. Somos tantos propietarios, tanta xente involucrada no territorio que somos un medio continuo e, por tanto, temos que afrontar mecanismos de medios continuos. Xa que así por ir, porque supongo que me estou estendendo algo máis, quería traer unha cita de Delmiro López Iglesias, día con 5 del Consello da Cultura, e tomei boa nota. El que foi, no seu día, director xeral de Desenvolvemento Rural. Todo o que queramos que produzcan os montes ha de responder unha demanda real e ten que ser pagado por alguén. Porque non queremos un fin de semana de entretenimento, queremos algo que perviva no tempo. Se producen bens e servizos, o mercado ten que retribuirlos. Por isso temos que identificar cada demanda do mercado e temos que ser capaz de conseguir que o mercado o pague. Pero hai moitas funcións, incluso mesmo estadios iniciais da produción de bens e servicios, que o mercado non pode retribuir ou non retribúe. Aí tenemos que ser capaces de arbitrar cales son as transferencias públicas que permiten que algo que a día de hoxe non está no mercado entre non é, ou que as cousas que non vai estar nunca entren no mercado. Se dice o propietario non toques o castiñeiro que aquí o desaparece o santo, que o tío non cree nos santos, o día que te descuides, alá vai o castiñeiro. Porque ten que ir á Iglesia Católica a ser capaz de compensarle precisamente porque considere que algún cree que é importante porque se aparece o santo. Estamos nesa dinámica, ainda que ese un exemplo excesivo, pode ser así. Se se lle impón, sen retribuir, o mellor dos casos, profesionales de abandono, ben ti o faz. Eso normalmente non se vai poder facer. Pero tampouco o voluntarismo nos vai salvar. Pode axudarnos a mosar, pero temos que ser capaces de que ao final o que consigamos implantar teña a súa viabilidade ou estemos dispostos entre todos a pagarlo. Colleredes o recibo da auga, non sei como é o de Vigo, pero se colledes, asumimos que hai unha parte que estamos pagando de saneamento. Todos asumimos que temos que pagar o que asociamos. Se ninguén asumiu que ten que pagar a comunidade de montes onde está o manancial do que nos abastecemos. Eso non o temos no recibo. Estamos pensando no problema contrario. O que nos dan é gratis e como moito non fai un esforzo en limpar algo do que ensucia. Estamos facendo ao revés. Pois vou recomendar este salió a semana pasada do Instituto Forestal Europeo, Non-Wood Forest Products in Europe. É moi interesante, non nos vai a descubrir nada novo, pero é un análisis que se fixo en Europa dun xeito, creo que bastante transversal. Eu creo que ten cousas a ver, vou coller uns mínimos flashes. Tenta facer unha clasificación máis ou menos taxonómica das diferentes produtos que poden sair, non vou parar, aquí teríamos un montón deles, unha certa clasificación. Fixou unha estadística, verdade que non se ve moi ben, porque teríamos unha parte laranxa e unha parte marrón, do que sería a produción de madeira e a produción de outros produtos en distintos países de toda Europa, cun erro no caso de Portugal, porque só está a cortiza, e non é madeira, cual aí equivocaronse, iso creo que é un erro no gráfico, por iso poño ali. Pero en xeral, vedes que, bueno, a proporción non é para empatar en ningún sitio. Agora, eu creo que ningún deses sitios pode pervivir probablemente sin a laranxa. Eu creo que ese é outro dos aspectos que hai que ser capaz de mostrar. A madeira é algo primario e básico, móvese por volumen e por cantidade, e os usos que se propoñan alternativos ou complementarios van a ser moito máis específicos e, por tanto, moito menores en canto ao seu tamaño cada un deles. Esta proporción ainda pode aumentar, que parte do discurso que hai. Pero o partido non se vai empatar, é dicir, é moi difícil empatar ese partido. Ás veces non é tanto o grande que eres, sino o estratégico que eres. Eu nos meus cumpleaños de pequenos
sempre o que quería era a lámina de chocolate da tarta. A mí o bizcocho, o bizcocho era para hacer bulto. Eu creo que tamén estamos falando dese tipo de cousas. Se me dan o bizcocho non me hubiera gustado, nunca hubiera mercado esa tarta ou hubiera pedido a meu pai que a mercara, iba toda con chocolate, o chocolate era o que realmente lle daba sabor. Moitos deses produtos dos que vais falar, esas actividades que vais falar estes días, son o chocolate da tarta. O bizcocho ten que ser o mellor posible, pero cumple unha función esencial. E ás veces non é un problema de cal é a cantidad deles que hai, ten que ser a cantidad suficiente para que realmente supoña un cambio e un valor engadido. Eu creo que iso, pois se non do posible tamén se pode caer na melancolía. Imos aos poucos, somos moi pequenos, non? Se está no sitio que debe, e fai o que debe, xa o está facendo ben. Rescato dúas tablas dese documento porque me parece unha maneira moi inteligente de presentar algunhas cousas, e non me paro nelas, pero unha das clasificacións que fan do continuo do salvaxe ao cultivado, me parece moi acertado que se plantexe así. Teríamos desde o control del proceso, desde o salvaxe o silvestre a, bueno, se habla aí, industrial green resources, cando non vení froitos do bosque. Unha cousa é recoller os froitos do bosque e outra cousa é ter 60 hectáreas como ten Horticina en Cerdido, os 60 hectáreas de producción. É unha mellor que outra, non son distintas. É un continuo, mesmo incluso nese único produto, desde unha a outra. E, bueno, dentro do que é, no fondo, a historia europeo, ás veces as nomenclaturas son así un pouco forzadas por as diferencias, pero creo que esta maneira de clasificar as cousas, ao intentar velo, fai entender moitas cousas. Fai entender que mesmo incluso ás veces para o mesmo produto imos ter distintas capacidades de intensificación da producción. E, por tanto, eso nos xera moita máis alternativa con un só produto. E necesidades tecnolóxicas e de coñecementos distintos. Non é o mismo cultivar os fungos nunha bolsa de plástico que tentar promover un produto micolóxico nun monte que está aberto, que ten fauna, é distinto. Ainda que o mellor nos podría parecer que o sector é os fungos, non? Fungos comestibles. Esta outra clasificación moi interesante sobre a relación, neste caso do consumidor co produto, estaría do consumo persoal, que eu non vou mercar os cogumelos, o que me gusta é collelos. E ainda que se san dous, son os que collín, a me digo que non me gustan os cogumelos, me gusta ir por eles. A excusa é esa. Bueno, pues hai xente que vai ter a relación con determinados produtos dese punto de vista, outro que son os regalos. Unha frase típica de queres kiwis, é dicir, no fondo, para que tes o kiwi? Teño moitas bolsas de kiwis, para que tes kiwis? Se nunca as comes, non me gustan, pero os teño para darchos. Bueno, eso facemos. E moitos dos nosos produtos teñen esa función, e mesmo incluso, pensando en xestión de montes veciñais, poden ter esa... No, eso temos para que os vecinos os collan. Pero conseguimos unha boa relación coa veciñanza con esa acción. Os regalos serían a experiencia, oblígame a ir, como gustan as setas, oblígame a ir ao Courel na época, estar pendente dele. Que era a experiencia. O que sería produtos de tipo territorial, que además levan detrás unha certa fachenda de ser un sitio, a pan, como decía Mariotto, digamos de Carralo que digan. Eso é outra parte que tamén temos que ser capaces de explotar, e hai moito que mellorar aí. Produtos nicho, e ás veces son outro día estaba facendo un pouco para outra presentación, unha lista do que era a industria da madeira, puxen a industria do garagullo. Xente que se dedica a facer artesanía de unhos pezas de madeira pequenas. Canto supón eso en volumen? Eso non é nada. Pero ten unha creatividade, ten unha capacidade de chegar a outros sitios, ten un nicho. E o tío me di, non, eu fixen 30.000 bandexas destas para os quesos da Ulloa de non sei que, 30.000. Se atopou ese nicho, só fai unha medida e fai para eles. Hai nichos tamén de outro tipo de produtos. E despois teríamos, bueno, os que serían mercados masivos, máis grandes. E ás veces incluso nese tipo de produtos, os mercados masivos son pequenos comparados con aquel outro mercado.
pero xa estamos falando de outras dinámicas. Ten que estar no sitio, ten que ter unha cadena de distribución, ten que ter unha identificación, ten que cumplir unha serie de legislacións que ás veces complican moito a xestión. Por tanto, estas dúas tablas gustan-me porque é unha maneira de clasificar as cousas, eu creo que dun xeito moi interesante, porque ás veces pensamos no uso, despois tentamos facer a clasificación, e ás veces nos perdemos a perspectiva. Isto debería valer para calquera cousa, desde unha castaña hasta mesmo maneira do piñeiro, xa metemos aí. E o traballo deste proxecto, que tamén vos recomendo, o Incrédible, un proxecto europeo, o que fixo foi intentar reduxar as cadeas de valor. Porque podemos estar nesta discusión, pero ao final, para que eso arranque, imos necesitar o completo cadea de valor. E ás veces nos esquecemos deso. E cando conseguimos ter a producción no monte, pois ou non nos la compran dun xeito que non podemos producir, e aí levase moitos discursos. Agora que se está a traballar algo na resina, estamos aquí, pero estamos metendo a resina nos bidóns e mandamos a Segovia. Está ben, porque estamos facendo algo que antes non facíamos, que pode ter un crecemento, pero tenemos que traballar nesto. Tenemos que traballar nesto. E mesmo incluso no caso da resina, a tecnoloxía é moi básica, é química básica. Pero non o temos, a xente que está facendo un moi bo traballo na resinación dos piñeiros en Galicia está mandando a Castilla bidóns e perdendo unha parte do valor nese traballo. Isto sería o mesmo en plan das medicinais, e como tedes a referencia que era que busque, senón, e desta representación supoño que podes mirar con calma, este sería os cogumelos silvestres, e tamén hai unha cadea de valor, e tamén temos que ser capaces neste tipo de aproveitamentos alternativos a asumir que non nos van a dar a importancia que temos se nunca decimos o que cobramos. Se asumimos que a maneira de producir os cogumelos é unha economía sumerxida, seguiremos sendo un aproveitamento sumerxido. E iso é unha decisión tamén que lle corresponde non o que despois se vai queixar de que non lle fan caso. E creo que iso tamén ocurre na castaña e ocorrido durante moitos anos na madeira. Hai que tamén coller ese compromiso precisamente para propulsar. Pero ademais completar o posible as cadeas de valor. O cesto. Espero que desexo isto, seguro que vai ser pola xente que estades aquí e a xente que o promoveu, que despois dos días trenzando o xesto va a estar un poquito mellor para acabedes que comentamos. Moitas gracias. Entonces, si alguien quiere hacer alguna pregunta, por favor, pero muy breve y muy poquinas preguntas, porque o tempo tengo bastante asustado, porque a idea que tiñamos era que despois pola tarde, como temos esa mesa redonda, aí salgan todas as preguntas aos ponentes e discuta con eles abertamente, pero xa que con nos a última hora, pois sí que vamos, se alguén quere preguntar alguna cousa, a verdade creo que foi toda unha lección magistral, fíxonos un repaso por ese texto magnífico e ademais seguro que María que te escoito descubro que eres un moi bon docente. Bueno, pois teóricamente paganme por ello. Por lo menos vamos a impresión miña e que hace ben. Alguna pregunta, alguna cousa? Todos os xeitos, independentemente de todo, ainda que esteamos noutro campus, que a veces parece que como está na Siberia, e tengamos dous rías polo medio, con dos pontes que se poden cruzar, é dicir, estamos a disposición de calquera de nós por ir tamén a visitarnos e tamén a retarnos, porque tamén necesitamos un león. Pois, pola miña parte, encantado. Así que, tampouco teñáis dúdas, soy fácil de localizar, funciona o mail. Bueno, non seas mentiroso. Bueno, son fácil de localizar. Son fácil de localizar. Pregúntale a María que estamos bien el día que clase Juan para ver se nos responde. Pero cheguei ou non cheguei? Chegamos a contestarles e quedamos, creo que todos convocados en todo o próximo setembro. Muchachos, hay que ponerse para poder organizar en forestales entonces a novas asmas. Ahí teníamos una pregunta. Bueno, unha cosiña así, unha curiosa e outra que un pouco máis de previsión de futuro. Manolo e Carmen, que edad promedio teñen? E dous, se faz prospección futuro, que non é a... en que fase estamos en Galicia
comparativamente con outros entornos de reversibilidade de algo que camiña cara a irreversibilidade. Vale, a idade de Manolo e Carmen non a temos porque nos tiñamos os nomes, non tiñamos acceso aos datos persoais. Tamén che digo que isto é do 2017, seguro que hai algún Manolo e unha Carmen que xa non están con nós. E mesmo moitas veces, o problema non é que corten madeira, o problema é que corten madeira asumindo que xa non van a facer nada máis despois. Xa cortamos, recollimos os beneficios, xa que os fillos se maten con ello. E iso é moito máis do que nos creemos dentro deses números. O que pasa que non temos medido, non se pode decir, pero a impresión que dites é a mesma que teño eu. E despois, como podemos revertir o abandono? A día de hoxe non o estamos facendo. A día de hoxe ainda temos que pechar as villas antes que empezar a bombear hacia arriba. Temos que intentar deter o abandono que a día de hoxe somos capaces de deter. Pero eu tamén son moi claro con eso. Non me plantexaría empezar a bombear algo hacia arriba se non teño que echar as villas primeiro. Porque ao final sempre vou bombear máis despacio do que cae. E ao final estás sacando a cubos a auga do barco cando está entrando a ola. Sempre vai entrar máis. O cual o importante sería identificar cales son eses procesos que fan que non perdamos dos estadios superiores hacia os baixos. En algún momento nos tendremos que plantear bombear hacia arriba. Creo que como mínimo, se hai sorte, deberíamos poder empatar o partido. Pero ainda para ganalo, hai que correr moito máis. Moi bo día. Gracias pola conferencia. Antes comentaba que ten que haber unha demanda do mercado para a produción no mundo. Pero ao mesmo tempo tamén falabas dunha demanda social en torno ao ambiental que non é pagada polo mercado. E, bueno, entón queria preguntar se coñece algúns casos, tanto me imagino que non están nos países estranxeiros, de que xeito se fai esta preferencia pública para pagar estes servicios medioambientais e como cree que debería ser ou que idea ten vostede de como se podría adaptar este sistema de transferencias públicas para que se paguen estes servicios ecosistemas? Ben, a verdade que é realmente unha moi boa pregunta porque é unha moi boa discusión. Coñezo casos en non moi lonxe que está a pasar aquí, e mesmo incluso transferencias que ni siquiera son públicas. E hai casos de custodia do territorio onde hai xente que está a colaborar con outros en compensar o que lle piden que faga. Siguen sendo pingas de auga no mar, pero si as hai, e hai exemplos. E Galicia ten, por ese continuo, temos do peor e do mellor. Podo contar algo que poña a cara vermella en calquera sitio, pero teño atopado cousas en cando un ensena fora, alucina. E alucinan de traballo en comunidade, de traballo, e mesmo incluso, en algún concello están empezando a tentar ver como compensan determinados servicios. Que o monte, que é titularidade dos comuneiros, está prestando a globalidade dos cidadáns dunha vila. O que pasa é que estamos empezando a escribir o libro. Eu creo que hai un camino moi grande. E o exemplo fácil que puxen foi o da auga. Calquera dos concellos ten unha política enorme, que a auga ten normalmente unha gran empresa que lle gestiona as cousas da auga, e todo que non sexan tuberías depuradoras, vaya por Dios, non existe. A auga se trae ao ceo, non entendemos que é un recurso que ademais ten moito que ver ca boa xestión do territorio onde nace. Ese sería un mecanismo, creo que moi importante, porque a auga sí que sabemos que é, podemos envasar. Ás veces a paisaxe é máis difícil de medir. Eu creo que hai que empezar por ese tipo de produtos, servicios. Eu creo que tamén temos que ser capaces de ser valentes e ir aos sitios, buscar a solución nos sitios. Do punto de vista da conservación da biodiversidade, hai que empezar por os sitios. Este é un sitio a conservar. Que facemos para conservar este sitio? Porque normalmente nos vamos fora e decimos que facemos para conservar a biodiversidade? Que transferencias públicas? Esa é unha discusión que non chega a ningún sitio. As iniciativas que eu coñezo que funcionan son as que van a un sitio e
E se hai un compromiso de que queremos entre todos como sociedade manter ese sitio, entón atopamos unha solución, ou como mínimo atopamos que podemos facer por ele. Pero que vale para un sitio non vale para outro. Por tanto, cando buscamos a solución global, nunca somos capaces de salir dun discurso xenérico. E hai cousas en conservación de biodiversidade, hai cousas en conservación do patrimonio moi interesantes que temos feito en Galicia. Temos que ser capaces de enseñar eses casos e replicados. E que a xente tamén se inspire neles, non para facer o mismo, porque as súas circunstancias poden non ser iguais, pero para coller esa inspiración. Eu creo que estamos nun momento no cual temos que rechar a maneira que podemos facer as cousas, esperando de que alguén viñera de arriba e nos berrándolle para que solucionara o problema. Temos que ser capaces de ir ao territorio, xerar empatía con quen está ali, que ao final somos nós, e intentar topar unha solución. Que a xente, toda vez que descubre o que eran esas pedras que había ali, empeza a aprecialas, está disposto a que lle axudes a conservalas. Eu creo que eso é parte do traballo. Eu quería invitar a todos, non sei cerca do meu concello, Leiros de Ade, non sei se conoce Rimios. Non conozco. Pois foron uns cuantos que empezaron a comprar as viñas abandonadas no noso Galicia vacía. Entón agora xa teñen 500 hectáreas e a base de limosnas de pequena xente que vai aportando o que pode, pois van comprando sempre o monte que está pegado ao lado. Entonces o que fan é eso, a biodiversidade, deixar crecer os animales, a agua... Coñezo o Rimimoas, que na parte de Ribadavia... Invítovos a todos a ir, aparte de que ahora están coa vendima, no Ribeiro e todo eso, que vexa niños no Ayuntamiento de Leiro, están facendo un traballo impresionante. Apunto a xera, por eso decía que ese tipo de iniciativas locais, que a veces vou vendo, vou sabendo que existen. Non, é así. É dicir, pero eu creo que esas cousas que temos que apoiar. E mesmo cando cheguemos a mercar a botella de viño no andel da tenda, saber que cando estamos mercando estamos favorecendo algunos deses proxectos. Eu creo que eso tamén necesitamos sabelo e unha maneira de axudar. No, xa despois te mando un café, e nós vamos cuidarlos moito e logo empezamos a gastar retratos. Bueno, agora eu quería agradecer por unha maneira, que gracias por tener arriba, a ver, para comer aquí ahora. Temos un texto. Un texto, perfecto. Eu tenho unha colla de pésego, por un médico, creo que coñezo o médico incluso. Incluso un médico, e unha landra feita con un garabullo. Un garabullo, Feito por un marido de Dios. Bueno, pues perfecto, moitas gracias e con moito ánimo. Muchísimas gracias.